É o son máis escoitado estes días, o máis agardado para nenos e nenas. Papá Noel recolleu as últimas cartas e repartiu ilusión esta fin de semana por toda a provincia. Por Sarria pasou este domingo sen os seus reos coa axuda dunha vintena de vehículos antigos da Asociación Clásicos de Sarria. Un Citroën 11, 600 con regalos ou un Dodge coa alcaldesa de copiloto formaron parte da comitiva. Iluminaron tamén o Paseo de Santa varias carrozas e vespas cos seus axudantes repartindo caramelos. Tampouco faltou os mandos dos motores ou alpa-alpador, o carboeiro galego que cada vez colle máis forza nestas datas de Nadal e parece que veu para quedarse. Unha exhibición de música e luces polas rúas sarrias que finalizou na Casa de Cultura coa interpretación da obra de teatro As Portas por parte da Compañía Teatro Paso de Valverde. Pero os que pisaron con forza o escenario foron estes pequenos renos de Escairón no Sabiñao. Con este baile, os alumnos de infantil abriron o auditorio este sábado o Festival de Nadal da localidade. Un arranque animado para unha gala infantil na que pais, profesores e familiares desfrutaron tamén de teatro dos escolares de primaria e varias actuacións. Días de movemento, nervios e gorros vermellos para recibir esta noite cheos da mellor ilusión a visita de Santa aos nosos fogares. I'm so happy that Santa's on his way. Been waiting all year long for Christmas Day. I feel alive when I look up to the sky, knowing I might see him on his sleigh.